boa tarde a todas e a todos. Imos comezar ca sesión desta tarde. Un dos elementos esenciais que temos nas nosas bibliotecas son os libros. Son as lecturas que fan lectorado crítico e que ademais nos axudan a mellorar a competencia lectora do noso alumnado. Pero non sabemos que non é doado facer unha boa selección de fondos e tamén sabemos que ás veces non o facemos todo ben que quixéramos. Por iso é necesario que nunhas jornadas de bibliotecas escolares falemos de libros, falemos da colección. E por iso é importante que Montse Pena estea hoxe con nós para reflexionar sobre a selección de fondos. Montse, a todos a coñecemos, é profesora da UCC, do Departamento de Didácticas Aplicadas da área de Lingua e Literatura. É crítica literaria e investigadora e tamén é unha defensora das nosas bibliotecas escolares. Por iso estamos encantadas e tamén agradecidas de que unha vez máis acuda a nosa chamada e de que estea hoxe con nós nestas jornadas. Benvida, Montse. Moitas grazas. Ben, boas tardes, moitísimas grazas a todas e a todos por estar hoxe aquí, un sábado ás 4 da tarde. Lles quero agradecer ás compañeiras de bibliotecas escolares, que son tamén amigas, pois que me teñan convidado a estar hoxe con vos. E lles quero botar a bronca, porque sempre que non está Piu Martínez nas xornadas me poñen a min a esta hora. E a min iso pois, me causa tensión, porque Piu sempre o fai magníficamente ben e porque entendo que despois de toda unha semana de traballo pois vos esteades cansas e cansos, pero tamén ilusionadas pois, por falar de libros, por compartir lecturas, por compartir reflexións, non? Que por iso estamos aquí hoxe tamén. Titulei quizáis un pouquiño rimbombantemente o relatorio de hoxe, construir a colección na biblioteca escolar nun contexto cambiante. E pensei moito no do contexto cambiante. Cada vez me parece máis difícil pois ter unha boa colección, ter unha colección que nos estea dando o que o noso alumnado necesita, porque sabemos que cada vez necesita máis cousas, non? De aí tamén, pois, esa idea do contexto cambiante, do noso papel como mediadoras e mediadores, que imos revisar un pouquiño e que creo que cada vez está evolucionando máis rápido. Tan rápido que ás veces dá un pouco de vertixe, pois, poñerse a pensar que temos que facer, como temos que facer e con que o temos que facer, non? Por que ese contexto cambiante? Algunha das cousiñas que aparecen na diapositiva, sei que falamos delas pola mañá. Unha cousa que nos está impactando moitísimo no noso labor como mestras e mestres é a irrupción de intelixencia artificial. Non vos digo nada novo, pero creo que dentro de moi pouco tempo imos ter que pensar cal é o papel das bibliotecas nesa encrucillada na que estamos. Podemos fuxir da IA? Non podemos. Veu para quedar? Veu para quedar. Que temos que facer nós? Pois cada vez máis eu creo que poñer o foco en construir lectoras e lectores críticos. Non críticos como palabra baleira, senón lectoras e lectoras que collan aquelo que lles interesa do texto e que queden con el. E que con iso formen unha personalidade lectora, pero o que é máis importante, unha personalidade que vai sair ao mundo e que se vai a enfrontar a realidade e que con esas ferramentas vai poder ler a realidade. Eu non son tan molona como os asesores e non teño vídeos simpáticos sobre as fake news, pero a iso me refiro. Perdón, sempre quixen decir isto, pero que me estou escoitando con moitísimo retorno. Sí. En plan o té de bibliotecas. Estamos intentando solucionar. Grazas. Intentei non dicilo, pero é que agora me estaba molestando un pouquiño.
Sigo un anaquiño por algo que tamén vos contou esta mañá na súa conferencia Amelia Mañá. O noso alumnado lê máis que antes. Efectivamente, lê máis que antes. Que pasa? Lê moitísimo máis rápido. E o ler máis rápido, esa lectura é moito menos profunda. Non? Supoño que coincide bastante co que vos contou Amelia. Os nosos adolescentes, as nosas nenas, len máis, pero tamén len peor. Len moitísimo peor. As estatísticas sobre lectura nos din que a franxa máis lectora é xustamente a que vai entre os 10 e os 16 anos, contravindo todo o que dicimos as adultas sobre iso. Que pasa? Nas probas PISA e PILS, a baixada cada vez é máis marcada. Temos outro elemento que fai que falemos dun contexto cambiante, que é a emerxencia lingüística. Saíron o ano pasado os datos do Instituto Galega de Estatística que nos din que son 16 de nenas e nenos fala galego. Entón, unha das preguntas que vos quero lanzar é que poden facer os libros pola lingua galega. Eu penso que poden facer moitas cousas. En primeiro lugar, dar espazos seguros onde falar galego non sexa extraño. Queda moi raro dicir isto en Galicia, pero está de lo vendo nos centros. En moitos lugares, as adolescentes e os nenos que falan galego deixan de facelo cos seus iguais porque non teñen outros iguais cos que seguir construindo a súa normalidade en galego. E hai outra cuestión. Antes, un ratiño antes de comezar, mentres viñades por aquí, me fixaba en que algunhas persoas se sorprendían de ver nesta pequena selección que trouxen libros en francés, en catalán ou en inglés, que están aí e que logo comentamos un pouquiño. Por que están aí eses libros? Porque temos unhas aulas cada vez máis plurilingües, temos unhas culturas cada vez máis diversas e os libros son un lugar ideal dende o que acoller as outras e os outros. E por último, cando vin o lema de bibliotecas escolares deste ano, que está relacionado co deseño, con ese magnífico cartel que fixeron os compañeiros de Fabulatorio, pensei, que boa idea, porque fronte á presión do digital, se vos lembrades, os que pasades de 40, os que pasamos de 40 nos lembramos, o libro ia morrer, íase acabar, cada vez queremos máis libros que teñan un formato potente, que teñan un formato que nos faga quedarnos. Eso é a importancia do elemento material, do deseño, do cuidado na edición, nas cores que se usan, mesmo imos ver no tipo de papel. Hoxe o té está difícil. Espero que vos me esteades escoitando ben. Sí? Vale, pois eu sigo. Prefires de man? Podo sufrir un pouco máis. De man sabemos que é un momento galloso que non vamos a utilizar. Vamos a aguantar un pouco máis. Ben, nese contexto no que prima a materialidade cada vez máis, fai que iramos manipular os libros. Pensade que non lemos o coa vista, senón que lemos a través dos sentidos. Antes isto só se dicía dos libros para a etapa de educación infantil. Agora pídovos que cando poidades, non vos vou dicir hoxe nin mañá, vaiades a unha libraría. Canto máis comercial, mellor. Para que? Para fixarvos nesto, nas edicións comerciais de literatura xuvenil. Se vos fixades, ides ver que cada vez máis esas edicións son edicións de cantos coloreados e que ás veces requiren a manipulación de algo. Queremos o que chamaríamos popularmente edicións bonitas. Vale. Que é ser mediadora de lectura hoxe? Que fantástica esa imaxe, non? Así superidílica, a mediadora lendo e o corro de nenos e nenas ao seu redor. A imaxe está creada por
Copilot, cando lle metín pois mediadora de lectura, me deu isto. Cando lle introducín mediadora de lectura e importancia da tecnoloxía, o único que cambiaba era que eses nenos sostiñan un móvil na man en vez dun libro e tiñan unha cara moi triste. Ten que ver con o noso traballo? Esa biblioteca cálida con plantita e cartel do foguete? Isto é unha proba, non hai... Bueno, estou aquí sometida a moita presión, pero vamos superalo. Evidentemente non se parece moito o que nós temos que facer cada día na nosa biblioteca, non? Por iso me gusta tamén a definición de Felipe Munita, que di que as persoas mediadoras somos suxeitos que poñemos en xogo a nosa propia experiencia en canto lectoras e lectores e que amosamos unha actitude de disponibilidade e hospitalidade. E me gustaría que nos quedásemos coa palabra hospitalidade. Hospitalidade é darlle a cubillo a alguén. Como aquí, pois estamos moitas lectoras e lectores, pensade a cantidade de veces que un libro nos deu a cubillo. Pero pensade tamén na cantidade de veces que unha compañeira vos parou polo corredor e vos dixo: «Ai, tiña que falar contigo, recoméndame un libro». Case sempre, non? E me sigue gustando a definición de Munita porque fala de suxeitos que integramos saberes e habilidades de diferentes dimensións. Educación, temos claro por qué. Bibliotecas, evidentemente tamén. Traballo social, cantos nenos, cantas nenas van á biblioteca a refuxiarse, cantos nenos, cantas nenas podemos incluir grazas a un tipo de libro determinado. Artes, por iso nos estamos fixando agora no deseño, na edición, e, por suposto, comunicación virtual e audiovisual. Somos unha especie de chefs de libros que preparamos unha sorte de menú estrella Michelin. Ese menú estrela Michelin vai ser a selección da nosa biblioteca, a selección dos libros que levamos á aula. Por iso, Munita fala tamén do que serían os suxeitos lectores didácticos. Nos lemos, pásanos a moitas, pero sempre que lemos estamos pensando xa en como podemos levar iso á nosa aula, que potencialidades ten pois o libro que imos usar. O que tendes agora na pantalla son o que o Laboratorio Contemporáneo do Libro da Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez sacou en 2017 como funcións das mediadoras de lectura. Igual son un galloso en 5 minutos. Sigo un pouquiño. Vale, se vos fixades, pois nesas funcións vedes que un dos nosos labores, o máis evidente, é a prescrición. Pero hai outro que ten que ver tamén co acceso aos textos. Hai unha tendencia que é un pouco preocupante, na miña opinión, que ten que ver con levar á aula cada vez textos máis fáciles. Facemos isto por varias cuestións, porque os textos complicados sabemos que son moi difíciles de que cheguen. Pero se cada vez levamos textos máis doados á aula, o que vai pasar é que os imos a facer a unha especie de texto plano no que non hai un reto. E a lectura sempre é un reto porque ler é un esforzo e ese esforzo é necesario para a aprendizaxe. Vale, a segunda función da que falaba pois este laboratorio de lectura é o deseño de experiencias significativas de lectura. Todo o que facedes nas vosas bibliotecas para conmemorar días, pois para facer, por exemplo, xincanas que nos axuden a descubrir libros, ten que ver con isto. Interésame tamén ese promover o acceso aos textos en lugares pouco habituais, ese ter a oportunidade de sorprender sacando os libros da súa confortabilidade, os centros que facedes lectura no patio, os centros que levades os libros á clase de educación física. E, por suposto,
axudar á construción de destrezas de lectura, que cada vez é máis importante pois, no marco desa sociedade que dixemos antes que precisa cada vez máis esa lectura crítica de cada tipo de texto. Que pasa? Só facemos isto, as persoas mediadoras? Non, verdade? Facemos moitísimas cousas máis. Se vos fixades, estas funcións son do 17, van ir en aumento a medida que pase o tempo. Van ir en aumento e mesmo ese fomentar o gusto pola lectura pois semella un pouco etéreo. Como se fomenta? Que facemos? Facemos todo o que está na nosa man para fomentala? Aí o deixo, non? Como mediamos a lectura nas aulas? Un estudo derivado dun proxecto que levaron a cabo a profesora Pilar Núñez e María Santamaría nos di algunhas cousas que me parecen un pouquiño preocupantes. Por etapas, en educación infantil o que se detecta son diferentes actividades de aproximación á linguaxe escrita, pero pouca aproximación ao que sería a educación literaria, os diferentes tipos de texto, porque ademais se nos di que os textos que máis se traballan en educación infantil son os narrativos, os contos, basicamente. En educación primaria estamos un pouquiño mellor, adoitanse traballar como é lóxico textos de literatura infantil e traballase a educación literaria dun xeito máis pautado. Pero o estudo dinos que nos fiamos máis de o poder que teñen as grandes editoras de permear, de chegar ata nós, que dos criterios de calidade que deben guiar esa selección. E isto é cada vez un problema máis grande, non? En educación secundaria pasa unha cousa complicada. Mentres a vez que chegan textos, ás veces que son moi doados para esa etapa educativa, porque se coan títulos de literatura infantil, tamén mandamos ler clásicos. Clásicos moitas veces non acompañados. E isto é un problema enorme, porque é un oco, unha especie de burato negro polo que se nos están colando lectoras e lectores. E poño un exemplo caseiro. Teño unha filla de 14 anos, non? Chegou a casa dicindo que tiña que ler unha adaptación do Cantar de Mío Cid. Vale, collimos o libro e o pai dicíalle: que tal Díaz de Vivar? Non contestaba. Que tal Díaz de Vivar? Nada, nos pensamos, está pasando deste libro porque non lle interesa, está lendo outro. Terceiro día. Que tal Díaz de Vivar? Contestación dela. A min non me dá ningún profesor que se chame Díaz de Vivar. Parade xa. Entón nos lle decimos, pero ti non estás lendo o Cantar de Mío Cid, non abriches o libro? E dinos ela, sí, o libro acabeino, pero chámase Rodrigo. Que pasou? En toda adaptación non dicía que o Cid, como nos ensinaron a nós na escoliña, é Rodrigo Díaz de Vivar. Ten valor esa lectura? Non continúo, verdade? E outra das cousas que demostra o estudo e que me parece aínda... Bueno, está sendo unha tarde divertida. Eu, cando se vai a presentación, seguro que Asun me escoita respirar aquí. Ben, pois, unha cousa que me parece aínda máis complexa é que os itinerarios lectores entre niveis o estudo detecta que non están implantados. E isto trae problemas moi grandes. Porque quere dicir que se dende educación infantil o xénero que máis permea é a narrativa, quere dicir que alguén pode chegar a segundo de bacharelato sen ler un libro de poesía enteiro. O mesmo pasa, por exemplo, co ensaio.
Hai libros de non ficción, diso falaremos despois, porque nos gustan moito, especialmente aquí a Asun e a min, que nos preparan para ser lectoras e lectores de ensaio, pero que, unha vez máis, alguén pode chegar a bacharelato sen ter lido un texto teatral. Entón, creo que quizáis estamos no momento, xa que imos facer ese maravilloso plan de lectura, de pensar isto un pouquiño. Porque empezamos a entender entón o tipo de lectura que nos está chegando, por exemplo, á universidade. Que un tipo de lector, lectora moi plano, con dificultades para entender ben o texto. E hai outra cousa, que estamos lendo en lingua minorizada, é dicir, en galego, que estamos lendo en galego. Cando cada vez é máis difícil ir a unha libraría e ver o lugar que ocupan os libros en galego, porque son libros prácticamente arrinconados. De feito, non por acaso, intentei facer conscientemente unha selección de libros que traer aquí nos que primase o deseño en galego, e é moi difícil. É moi difícil porque estamos descoidando o aspecto material. E se vos acabo de contar que o aspecto material é tan importante, pois temos algúns problemiñas, non? Eu, cando vou por aí, sempre que poido, intento dicilo en diferentes foros, pero de momento non me están facendo moito caso, que isto é tan importante. Vale. Cales son os criterios de selección? O primeiro é a variedade. Insisto na metáfora do menú. A min gustame moito as metáforas para explicar na clase, non? E isto é algo semellante. Se lles damos peixe e verduras aos nosos fillos e non lles damos hamburguesas sempre, por que temos que facer o mesmo cos libros? Hai dúas cousas fundamental. Esa selección que parta da lingua galega e esa selección que parta do libro de non ficción e da ficción nun equilibrio. Se se pode, eu diría igual. A non ficción chegou para quedar. As apostas editoriais máis arriscadas están indo por aí, porque están espertando e xogando, o falaba antes unha profe, Lucía, que intervén despois, que usa o libro de non ficción na súa escola infantil, que as nenas e nenos, incluso os máis pequenos, lle desperta a curiosidade, porque a non ficción vai dirixida precisamente o que Rosa Tabernero chama o lector curioso, o lector que quere aprender sobre o mundo e que o mellor non é necesariamente un lector literario. Outra idea importante é que a nosa selección sexa adaptada ao contexto da nosa biblioteca. Cando alguén tamén así nun curso pregunta que libros me recomendas? E eu digo, esa pregunta no baleiro é como é o teu centro? Que necesidades tendes? Como é o teu alumnado? Cal é a súa competencia lectora? Moi difícil cociñar un menú se non coñeces os comensais, non? Logo, insisto, ten que ser unha selección que garanta as linguas nas que fala o noso alumnado. Temos que acoller dende aí. Na selección que trouxen hai álbuns en palabras. Os álbuns en palabras creo que teñen unha potencialidade enorme e que usamos pouquiño na clase. Na selección que fixo a asesoría hai algún tamén, hai dende 1880 de Calanraca e algún máis que non podo ver por aquí. Aquí eu trouxen dous en concreto. Esta maravilla, Solo unha noche, está en castelán o título, pero podemos utilizar, por suposto, con nenos e nenas de calquera lingua, que é un álbum sen palabras no que nos vamos de acampada e vemos o mellor que pasan cousas extrañísimas. Aparecen extraterrestres, Batman, Robinson, un xigante, de todo. Ideal para a primaria, os álbumes sen palabras nos obrigan a unha cousa fantástica que é ler imaxes. De feito, igual algún de vos
coñece un proxecto fantástico do IBI na illa de Lampedusa que fan acollida a nenos e nenas migrantes con álbums en palabras. Como non sabemos os seus idiomas, pois acollémolos con eses libros. Outra maravilla de álbums en palabras é este El lápiz. En realidade é un libro de non ficción, porque o que nos conta é de onde saen os lápis que usamos paso a paso. Vale, eu os ensino así, convídovos despois a que vos acheguedes aquí e veñades a ver os libros e miredes os diferentes títulos que vos apeteza. A selección que fagamos tamén ten que ser unha selección que se revise con unha certa frecuencia. Os libros de hai 30 anos non valen para as lectoras de agora, e cando digo non valen, non me refiro ao texto, que ás veces pode pasar. Refírome á edición. Si sodes nostálxicas como a min e gardastes a vosa colección de O barco de vapor, a miña experiencia co legado é que non se abriu ninguna soa vez, a pesar de ter unha filla lectora, non? E logo, é importante que sexa unha selección viva, coidada, que beba da novidade, pero que non esqueza as obras que para vos son absolutamente clásicas. E tamén, eu creo que cada persoa que leva unha biblioteca deixamos a nosa propia impronta. Temos eses libros que sabemos que son fundamentais, que funcionan, que emocionan o noso alumnado ano tras ano e que sabemos que teñen que estar. Se os vosos libros non están na vosa biblioteca, eses libros que sabedes como perfectamente son os primeiros que teñen que estar. Para min iso é absolutamente clave. Confiade no voso criterio lector. E outro elemento sería a bibliodiversidade editorial. Uso bastante esta diapositiva porque me parece tan difícil atopar libros en galego nas librarías que creo que é importante que teñamos claro onde e que. Bueno, os compañeiros de fabulatorios tendes despois, pero, por exemplo, en Triqueta e en Cumio podemos atopar moi bons libros de non ficción. En Boedicea, que é unha editora relativamente noviña, temos a oportunidade de acceder á fantasía. Oco Calandraca, non vos digo, Patas de peixe, especializada en álbum, sobre todo en traducción. Cuarto de inverno, narrativa e poesía, pois para público xuvenil en diante, con algúns infantís polo medio. Apiario, unhas edicións de poesía preciosas. Pepa a Loba, unha editora que acaba de nacer e que publica títulos en galego e en castelán. Explorade a partir de aquí e buscade que libros desa selección vos pode interesar. Por que é importante que seleccionemos? En primeiro lugar, porque se nós non seleccionamos, se deixamos simplemente que a nosa biblioteca compraemos coleccións enteiras do comercial que entra pola porta, o que vai pasar é que nos imos quedar con modelos planos de texto. E necesitamos educar esa lectura, pero necesitamos tamén educar a mirada, non? A través das diferentes edicións. Por suposto, para ampliar o seu imaginario lector. Que libros son fundamentais? Se nos gusta un autor nunha etapa, podemos seguir lendo ese autor noutra. E poño un exemplo claro con un libro infantil e non infantil, eso daría para outro debate, que é Onde viven os monstros, de Sendak. Pois a min, cando tiña 6 anos, encantoume Onde viven os monstros. Pois o mellor, cando tes 44, como a min, che encanta o Hansel e Gretel, ilustrado por Sendak, con texto de Stephen King.
Por que? Porque Sendak fixo uns deseños para unha ópera que estaba baseada neste conto, en Hansel e Gretel, e Stephen King, dirían as cursis o mestre do terror, pois escribiu un texto para este Hansel e Gretel terrorífico. Non? O mesmo pasaría se eu son unha nena de 20 anos que leu Escarlatina, cociñeira defunta con 12 e que agora o mellor me apetece ler Golpes de luz porque son fan de Ledicia Costas. Hai autoras e autores que nos van a acompañar en todo o noso percorrido. Outra posibilidade sería igualar as desigualdades lectoras. Nos, cando chegamos á escola, traemos unha mochila. Non é a mochila física, non é a mochila dos libros. É unha mochila que mestura o emocional, pero tamén o input lector que hai na nosa casa. E ás veces temos mochilas moi cheas, verdade? Pero ás veces temos mochilas moi baleiras. E esas mochilas baleiras, quen se encarga de fornecelas de historias que nos alimenten de algunha maneira, pois somos nós. E facer iso, acompañar iso, creo que é un das tarefas máis emocionantes e máis singulares que unha profe entregada pode facer, non? Renovar o imaginario colectivo. Poño un exemplo clásico tirado da literatura galega, non? Emocionante o día de hoxe. Ben, Memorias dun neno labrego. É un clásico, temos que coñecelo, non? Case todas, outra vez, as maiores de 40, sabemos o comezo. Eu son Balbino, un rapaz de aldea, como a quen di, un ninguén. Probade a ler Memorias dun neno labrego nunha clase de primeiro da ESO. Hoxe, quere dicir isto que Memorias non sexa necesario hoxe? Non. Quere dicir que primeiro da ESO, os 12, 13 anos con que liamos nós Memorias dun neno labrego, non están preparados agora para lelo. Ten que ser unha lectura a posteriori, porque temos que saber que esa figura, para ben ou para mal, xa non está no seu imaginario colectivo e hai que facer un esforzo por mediala, por traela e por achegala. E, por suposto, si para algo facemos esa selección, é para potenciar pois a creatividade, o pensamento crítico, a emoción. E colle un libro que trouxen tamén polo seu deseño, que se chama La costura, da que diría eu é a mellor ilustradora argentina, pero, bueno, para min unha das mellores ilustradoras que hai, que é Isol. É un libro sobre a tradición e ten algo fermoso e moi emocionante nos tempos de hoxe, que as súas ilustracións, ela xoga moito coa colaxe, están feitas sobre un pano palestino. Entón, é unha maneira de levar cuestións que nos interesan da tradición, pero tamén da actualidade á aula. Como facemos a selección? Que criterios seguimos? Bueno, se buscamos nos libros serios, aparecen un montón de criterios. Eu habitualmente utilizo estos, que están baseados, pois, sobre todo nas investigacións de Teresa Colomer. Primeiro criterio, calidade literaria estética. Que fai que un texto teña calidade? Eso sería un debate interesante, pero sobre todo ten que ver co tipo de linguaxe que usa e na narrativa, por exemplo, con diferentes elementos como a relación principio-final. Pensade ás veces cando dicimos isto de encantoume o libro ata que me decepcionou o final, ou o final non tivo sentido, ou o comezo non me atrapou. Igualmente, nesa calidade está
o estilo das ilustracións. E como vai de deseño isto hoxe un pouco, se vos fixades tanto na selección que fixo a asesoría como na selección que intentei traer eu, hai diferentes estilos de ilustración. Non queremos unha ilustración cómoda, queremos unha ilustración que nos faga pensar. E mesmo ás veces xogamos a que libros que parecen bastante infantís ou bastante de público adulto non nos sexan. E me vou a por este libro, que o temos cunha batería móvil aguantando, por eso me agacho. Os rótulos da nosa vida. Vale, é un libro de deseño, basicamente, de rótulos de tendas. Diredes vos, e que fago con isto nunha biblioteca escolar se non é de deseño? Moitísimas cousas, entre outras, recuperar a memoria dos lugares que foron, non? E enriba trae un índice chulísimo que nos permite ver pois que rótulos en que sitios, non? Vale, outro criterio clarísimo sería a combinación de clásicos con textos que son novidades. Que buscamos aquí? Buscamos saber cales son as autoras e os autores fundamentais na nosa biblioteca e buscamos seguir atentas ás novidades editoriais. Sobre todo, tendo en conta que nunha biblioteca non só hai narrativa, sempre que saian libros de poesía, teatro e non ficción, por favor, con agarimo, porque sempre son os menos presentes, non? E a iso tamén nos vai axudar pois esa variedade editorial que vos dicía antes. O terceiro elemento é a adecuación á competencia lectora e literaria do noso alumnado. Canto coñecemos o grupo? Que tipo de libros lle interesan? Cales son os seus temas preferidos? Todo iso vai influir. E sempre, ese nivel, agarramos o que vai de último na ringleira e vamos subindo con el pois esa montaña da competencia literaria. Último criterio, a diversidade de funcións, de temáticas e de lectorado. Para quen é ese libro? Para que o quero empregar? E por que o quero empregar? E outra vez, a cuestión da variedade. E sempre que se fai unha selección, se revisa esa selección. Vos colocaba aquí pois algunha das preguntas que vos podedes facer cada vez que revisedes a vosa selección. O meu consello, e xa me adianto algo que ven despois, é que non intentedes revisar todo de súpeto, non? Senón que intentedes, por exemplo, mirar que libros clásicos de literatura infantil teño. Como están esas edicións? Están ben? Están mal? Teño recursos que nos permitan tratar, por exemplo, a tradición oral? Estes libros deste andel que levan 7 anos sen tocarse seguen sendo válidos? Vale, son esas preguntas que vos me gustaría que intentasen interpelarvos cada vez que mirásedes pois as vosas bibliotecas escolares ou as vosas bibliotecas de aula. Nunha biblioteca sempre hai unha especie de ocos, unha especie de valeiros, que son ocos que nos interpelan. O mellor son ocos pensados, non necesitamos libros dese tipo especificamente, e o mellor son ocos que non nos decatamos. Entón, nas seguintes diapositivas vos vou presentar unha pequena selección que, sobre todo, parte da lingua galega,
pero que me gustaría que vos fixese pensar sobre eses ocos que vos detectades pois na vosa biblioteca ou sobre os que o mellor non vos decatárades, pero que agora vos apetece reflexionar sobre eles. Sobre a narrativa. A narrativa infantil e juvenil galega posiblemente sexa pois, a parte da literatura infantil que máis se ten desenvolto ata o momento. Por que vos poño aí esa clasificación que parece propia de clase de literatura? De feito de clase de literatura. Para que nun ollo a vosa biblioteca, se queredes ver que nomes tendes, o poidades facer fixándovos nas figuras que aparecen aí. As autoras e autores que temos aí presentes son os que conformaron a moderna literatura infantil e juvenil galega. Así que telos presentes vos vai permitir, nunha ollada relativamente rápida, pensar que biblioteca queredes, que biblioteca tendes e que biblioteca necesitades, non? Algunhas cousas interesantes dos últimos tempos para min. A selección que aparece aquí ten que ver coa calidade estética, coa calidade literaria e con algunha cousa curiosa. O libro de Nomos, de Sushi Books, porque é unha destas monaditas. Un libro de non ficción, de lectora curiosa, pero un libro de non ficción baseado na ficción. E iso fai que sexa moi singular tamén, non? Que sexa unha especie de chiscadela pois a esas persoas que nos gustan os libros singulares ou os libros raros. O peculiar de Erika Esmorís, unha autora que tamén acaba de gañar o Premio Merlín de literatura infantil, é a historia dunha cafetería e duns personaxes bastante disparatados os que van ter que loitar contra un malo, non? Queco e Kika, de Eva Mejuto, é a historia dunha familia diversa e de dúas cadeliñas tamén diversas que van ter un veciño rosmón ao lado que lles vai dar tamén bastante a lata, non? Unha novela infantil que está moi cruzada polas cuestións da igualdade de xénero, do cuidado aos animais e pois, con ese elemento LGBTIQ+. Para as adolescentes fans da novela romántica, a novela romántica é algo que entrou con moitísima forza nas últimas edicións comerciais, teño aí ese Enma, de Jane Austen. É un volume moi interesante porque trae ademais anotacións pensadas especificamente para público novo, non? E iso fai que as lectoras lles sexa máis doado pois ler a Austen, que ao final pois é a precursora das novelas románticas. En quinto lugar, aparece ese libro de Úrsula K. Le Guin, que era unha das autoras preferidas de Agustín Fernández Paz, que publicou Boadicea en galego e é o primeiro volume pois da súa triloxía máis coñecida, non? Si nos gusta a fantasía ou se temos alumnado que se está empezando a adentrar pois nesa fantasía, creo que é unha opción absolutamente magnífica e cunha traducción moi interesante. Atrevinme a traer aquí tamén o que chamei narrativa para lectorado de fronteira, que realmente é narrativa pensada para que poida ler o público adolescente. Porque quizáis cos adolescentes estamos sendo un pouquiño complacentes e poden ler un pouquiño máis alá do que nos pensamos. Unha maravilla lírica, cun texto, non é poesía, pero podería selo, ese Son como a glaciares os barcos de aceiro, de Cintia Menéndez, unha novela ambientada nos asteleiros e nas folgas do Vigo dos 80, para lectores experimentados, pero moi necesaria.
Tamén Eu son o monte, de Sara Guerrero, unha novela que levou bastantes recoñecementos, baseada nun feito real, pois a autora é descendente de galegos, veuse a vivir a unha aldea galega coa súa parella e dá moito para ver pois como rapidamente desconfiamos das persoas diferentes. Está tamén Run Run, de Ana Varela, que comeza cando a súa protagonista se ten que facer cargo da súa irmá, unha persoa que sofre unha enfermidade mental e todo o que iso supón na súa vida. E teríamos tamén, como novidade editorial deste 2025, un libro, ao meu criterio, precioso, Asca, de Antonio Manuel Fraga, que nos sitúa en Finlandia, nunha casa de hóspedes, no momento en que estoura un volcán, e a protagonista está nesa casa de hóspedes coa súa parella, pero hai outra persoa coa que comeza a ter pois unha relación especial. E no medio, un deses libros que se eu levase unha biblioteca escolar sempre buscaría se está, que é Futuro imperfecto, de Xulia Alonso. É un libro que volveu a estar un pouco en boga este ano porque se traduciu ao castelán, xa é duro que volva a estar en boga por isto, pero que conta pois as peripecias dunha parella nos anos 80 e as súas experiencias coas drogas. É un libro, creo que é fundamental que teñan acceso a él as adolescentes, porque non é nada boísta, non é nada didáctico, senón que é emocional e realista. E eu creo que é un texto absolutamente magnífico, baseado tamén nunha historia real. Nesa fronteira entre a ficción e a non ficción, coloquei aquí pois 4 libros. Un podedelo ver alí tamén, A rebelión da lectura, de Fran Alonso. Creo que a todas as persoas que somos lectoras pois nos gustan os libros que falan sobre libros. Este é un deles. Podería tamén ter colocado aí Cando leo, de Eva Mejuto, ou A meniña de libros, de Oliver Jeffers, pero quizáis este sexa o último que acaba de saír. E sobre o mesmo tema, eses libros que nos conforman, esas lecturas que nos fixeron ser quen somos, está os libros que hai en min, de Enma Pedreira, que é outra maravilla. O lado dese, bueno, para esas adolescentes compracidas en ler a Jane Austen, este que acaba de saír, O mundo de Jane Austen, que mestura tamén pois unha parte da biografía de Jane Austen, dos seus espazos creativos e desas claves que tamén resume esa cuberta. Dende o ámbito, tamén para un lector experimentado do ensaio, pareceme fundamental ese As tolas que non o eran. Se non o leron, é unha maravilla. Parte dos expedientes que a autora buscou no arquivo do Hospital de Conxo, das mulleres que estiveron ali internadas, moitas veces a forza, durante, basicamente, pois, o século XX, non? É moi emocionante porque o que fai a autora é partir de elementos reais, cartas, expedientes, notas das autoras, para crear unha especie de historia de cada unha delas. É unha oportunidade magnífica de, digamos, recuperar a memoria das mulleres anónimas. Non pasa nada. Ahora non teño chuleta, pero espero que as 4 da tarde estean sendo algo productivas, polo menos. Mira por aí. Ah, vale. Eu non me dou conta que vos si tendes chuletas, perdoade. Ben, a poesía. E aquí arrisquei un pouco, porque falábamos antes da materialidade, do material e do non material. E creo que o menos
material de todo, pero tamén o máis potente, empeza a ser a oralidade. Nun mundo en que estamos todo o día coa pantalla, todas e todos, creo que propostas de poetas orais, como a que fai Lucía Aldao, co seu grupo Pava, por eso temos pois a nosa esquerda, esa foto son superpotentes. Diredes vos, ben, non é un libro que eu poida levar á miña biblioteca. Lucía Aldao, en solitario, creo que ten un só único libro publicado. Da igual, se queredes, lede Lucía Aldao, porque os adolescentes lles encanta e as adultas nos encanta tamén. Pero a proposta de Pava, como integra a música nunha especie de indie galego, é super atractiva. Tamén para as adolescentes, eu me quedaría con un libro estupendo, que nunca pasa de moda, Poesía última de amor e enfermidade, de Lois Pereiro, nesa edición de Positivas, que xoga con manuscrito todas as coleccións, todas as edicións de Positivas, de poesía, xogan con esa idea da máquina de escribir, creo que pode ser moi actual e moi atractiva para o tempo de hoxe. Dúas propostas quentiñas saídas do prelo son o libro de Mapa da Estría, de Andrea Nunes, e vostede está aquí, de Antía Amarante, que de alguna maneira comparten esa unión en como os lugares e as experiencias pois influen en nós e no noso corpo mesmo, non? E logo, como sei que aquí hai fans da poesía visual de Fran Alonso, eu son unha delas, dende logo, pois había que traer ese Véndoche un poema. Unha especie de diálogo entre a publicidade e a poesía. Imos co teatro. Posiblemente, de todos os xéneros literarios clásicos, o máis complexo de seleccionar sexa este. Por varias razóns, porque non temos coleccións de teatro propias, especificamente de teatro infantil e xuvenil, e porque se edita moi pouco. Entón, ás veces, cando estamos buscando un libro de teatro, estamos buscando un libro de teatro pois nun palleiro, non? Como proposta clásica, polo nome que é, o libro de Paula Carballeira, Guombo Combo, que mestura pois as artes escénicas cos videoxogos, co cal resulta bastante atractivo, non? Para o público de final da primaria. É un libro para quinto e sexto de primaria, máis ou menos. Xogando tamén coas materialidades, cos formatos, Antela Editorial acaba de sacar un kamishibai. Saben que o kamishibai é unha técnica xaponesa de contar contos que consiste en meter láminas nesa caixiña de madeira que sae na imaxe. Ben, pois por fin temos un dunha editora galega tamén con propostas galegas. E logo, aínda que sempre dicimos que os textos dramáticos non valen para a educación infantil, eu quería traer aquí o concepto de álbum dramático, que é un álbum que polo seu contido nos está falando do que é o teatro, non? O exemplo máis evidente témolo en Calandraca, nese Na cola para a arca, que é unha invitación a que todos os animais do bosque pois vayan ao teatro, pero poderían ser moitos outros álbumes cuxa presencia dialogal é moi intensa. Por exemplo, como ocorre nun álbum clásico como Orellas de Bolboreta. Hai tanto diálogo que ese texto parece realmente pois un texto dramático. Coloquei aí tamén de infiltrado un libro de non ficción, que non temos en galego, pero sí en portugués e en castelán. Ese teatro, unha especie de dicionario de termos relacionados coas artes escénicas, de termos e de retos, porque o libro ás veces nos propón facer determinadas cousiñas pois relacionados con el. Para seleccionar teatro, eu lle recomendaría tamén pois seguir os nomes das autoras e autores galegos que máis se teñen ocupado, digamos, de ir adiante con este xénero. Paula Carballeira, que está aí, pero, por exemplo,
Raquel Castro, José Luis Baños de Cos ou Carlos Labraña serían outros exemplos de autoras e autores que sería bo ter na nosa biblioteca como referentes de textos teatrais en lingua galega. Non vai o pasador. Non. Non pasa nada. Temos libros. Como hai libros no escenario, tampouco é estritamente necesario seguir a presentación. Sí, de feito, como isto vai sobre libros sobre deseño, me adianto algunhas das diapositivas que veñen despois. Moitos de vostedes coñecerán este libro, A historia de Erika. Vale, a historia de Erika, cando levo a clase, sempre pregunto de que pensan que vai este libro. E fan hipóteses sobre do que pensan. Si, sei que xa está detrás, pero agora vou seguir. É unha proba de improvisación de bibliotecas escolares, todo isto. Ben, pero se eu a esta portada, agora é moi difícil que as persoas que non coñecen o libro e que están por detrás poidan deducir de que vai, non? Se a esta portada lle fago isto e me poño aquí, entón saben de que vai o libro, verdade? Bueno, a historia de Erika é un álbum ilustrado magnífico de Ruth van der Zo, ilustrado por Innocenti, que para min é un dos grandes da ilustración clásica, sobre a ocupación nazi, por suposto, sobre unha nena que súa nai tira pola ventá dun tren para salvarlle a vida. E non lles fixen spoiler, o libro empeza así, que quede claro. Ben, temos aí libros de non ficción. Os libros de non ficción, polo seu propio contido, polo seu propio aspecto, apostan sempre pola materialidade, porque son libros que imos querer tocar. E neste sentido, é unha maravilla que acabe de saír do prelo esta guía do entroido galego. De Alba de Evan e Xavier Domínguez, que nos permite seguir unha tradición tan nosa como entroido nun libro magníficamente ilustrado. Outro dos grandes dos libros de non ficción é Oliver Jeffers. En galego temos un libro precioso que se chama A meniña de libros, sobre a lectura, pero fan un chamamento dende aquí ás editoras galegas a que traduzan ao galego esta cousa tan fermosa que se chama un dicionario con historias e que pode ser unha ferramenta magnífica para introducir o noso alumnado sobre o que é un dicionario. Fíxense, as gardas imitan, por suposto, as entradas dunha destas obras. E está por aquí tamén outro libro dunha colección que creo que é referencial xa, que é Pequena Memoria. Pequena Memoria, que dirixe Eva Mejuto, vai publicando diferentes autoras e autores con historias que recuperan a memoria da Guerra Civil. Neste caso, a través dunha protagonista que ten que facer unha investigación escolar. O libro, a proposta, neste caso, é de Paula Carballeira e combina o texto literario cunhas gardas en forma de fotografías e documentos reais que poden facer as delicias, creo, de calquera profesora de historia. Aparecen na pantalla tamén dúas obras moi interesantes. A colección de biografías de mulleres e homes de Cumio, neste caso elixín o de Elisa e Marcela, moi amantenta, e tamén as propostas de Blanca Millán, que están entrando moi ben nas escolas, o gran libro dos nosos mares, o gran libro
dos nosos montes e chegou agora o gran libro das nosas vilas. Realmente, Blanca Millán é unha das autoras que está apostando máis pola non ficción e dunha maneira máis arriscada e exitosa. Hai tamén, nesta diapositiva, propostas de álbum ilustrado. Algúnas non son novidades. En concreto, A árbore xenerosa de Shel Silverstein é un deses libros que eu escollo como parte do meu propio canon. Cando recibo alumnado da materia de literatura infantil e dramatización que imparto na facultade, é sempre a primeira historia que lles conto, non? A historia de un neno e unha árbore, a árbore dalle todo o neno a cambio de nada, e un libro que nos fala tamén do sentido da vida e das etapas da vida. Un libro moi emocionante, cunhas ilustracións que só son pluma e branco e que nos atrapan totalmente. Para xogo simbólico en educación infantil, un clásico de sempre non é unha caixa, agora temos unha volta máis. Non é unha caixa, é unha cidade, un libro, bueno, tamén moi interesante polo tipo de ilustracións que ten, por como xoga coas texturas. Como a poesía tamén se pode ler en álbum, aparece aí ese Os nenos porcalláns, que son poemas escatolóxicos, pensados sobre todo para infantil e para os primeiros cursos de primaria, e unha moi boa alternativa a que saiamos dun clásico como é A toupiña que quería saber quen lle fixera aquilo na cabeza. Xa sorrimos, non? Só con ese título estupendo. Pois Os nenos porcalláns, si me permiten, e vanmo permitir pola tarde que levamos, é un pouquiño máis heavy aínda. É un punto máis, puideno traer. Con visos de historia clásica, ilustración moi clásica e conto maravilloso de outra época, está ese Viaxes en trens de primeira clase de Dani Torrent, que gañou varios premios, por exemplo, da Feira de Bolonia, e que é unha auténtica maravilla. Algúnas das cousiñas que aparecen aquí xa lles contei. Aproveito para falarlles de Bruxas e dragóns, o libro xogo de Ledicia Costas e Luís Mi Pérez, recomendado máis ou menos para unha idade a partir de 10 anos, con ese aire, outra vez fago un chamamento ás persoas de máis de 40, sinto polos máis novos, de elixe a túa propia aventura, pero cunha volta. Un libro con 52 finais, ilustrado por Bea Gregores, moi bonito de ver, de manipular. E logo, o álbum tamén nos serve para algo que é moi chulo, que é xogar. Por eso aparece aí esa obra que se chama El intruso, de Bastien Contrer, que originalmente é un libro francés, pero a vez non o é. Eu, casualmente, atopeino esta Semana Santa en Italia coa súa cuberta original. Que é Intrusi? Pois é un imaginario que nos obriga a ler visualmente e a atopar o elemento que non casa dentre os que temos. Para que nos serve? Para moitísimas cousas. Ler imaxes, traballar con nenos e nenas con dificultades de atención, escribir historias disparatadas, un pouco o que vostedes queiran. E non me resisto, está aquí, a coller esta outra maravilla que se chama Tielá, e que é un álbum no que se ve moi ben a importancia do deseño no seu aspecto material, pero non tanto no formato, senón no papel que utiliza. Agora, cando tiñades que dicir, para que eu quede tranquila e diga, hai alguén aí aínda. Vedes que utiliza papel de cebola.
Grazas pola colaboración. Usa papel de cebola, vale, para superpoñer as imaxes. A que serve isto o sentido do libro? Serve a que no papel cebola están as persoas ou a persoa que xa non está, pero que nos acompaña sempre. E para potenciar o significado do libro, se usa ese elemento material que nos fascina, porque despois o queremos ver que pasa e nos dá exactamente igual a lingua, este en francés, podería ser en ruso, seguiríamos manipulando ti e la para entender toda a potencia do significado desta obra de Letizia Burghetti e Johanna Concejo, que é unha ilustradora fantástica tamén. Non me resisto a outro xogo. Hoxe parece que veño así moi francesa, pero é por facerme case a interesante. Esta colección de Flammarion de Genés, non sei francés, como acaba de quedar en evidencia, que é un álbum sen palabras con símbolos. Neste caso, os tres porquiños. Na colección teñen unha chea de contos clásicos. Que fai este libro? Pois vamos pasando as páxinas e vamos vendo diferentes símbolos que nos permiten ir interpretando o conto clásico. Temos un marcapáxinas de chuleta por se nos fai falta, pero fai pouca falta porque nesta ilustración, por exemplo, podemos ver que cada porquiño está na súa casiña e que vai ir alguén a cargarse a casiña. Vale, moi interesante tamén para funcións moi diversas. Isto é un spoiler do que ven despois. O ABC Seoane de Pío Martínez, de a presbicia, non consigo ver o nome, de Cibrán Rico e de Suso Vázquez. Como aquí teñen enchufe con Fabulatorio e con Pío Martínez, pois teñen o libro aí físicamente. O libro é unha maravilla. Os abecedarios non son un xénero literario como tal, son un formato, pero ter un abecedario con imaxes de Seoane, editado con esta calidade, é un auténtico luxo. E remite, os abecedarios na súa orixe, remiten as cartillas de lectura. Eran os libros que se empregaban para que as nenas e nenos se familiarizasen coas letras. Non digo máis, lles agradezo ás compañeiras e compañeiros de Fabulatorio que me desen permiso para utilizar hoxe esas imaxes, porque creo que o libro saiu onte do prelo, pero teñeno que ter. Xa estou acabando, boas noticias. Podemos manter o criterio de selección atendendo o deseño en lingua galega? Podemos mantelo, pero a cousa é moito máis complicada. Se se fixan na selección que trouxen, hai libros en galego poucos. Evidentemente, podería traer os clásicos editados por Calandraca, os clásicos do álbum, por exemplo, Leo Lionni, Sendak, Ungerer, Eric Carle ou ata Anthony Brown. Sí que podería, pero eses libros teñenos case todos nas súas bibliotecas. Que necesitamos en galego? Que necesitaríamos de máis calidade en galego? Pois álbum ilustrado para público adolescente ou de fronteira, máis novela gráfica alén da colección de Rinoceronte, máis non ficción infantil e xuvenil de calidade. Por favor, libros de tapas blandas mal ilustrados non, xa son así de radical. E tamén o tema da narrativa xuvenil, que nos está facendo pensar que os adolescentes non lles importa o aspecto material do libro. Insisto con que fagan esa proba. Vayan a semana que ven a unha libraría bastante comercial e fíxense nas edicións que se están vendendo, que son edicións ademais caras, porque coidan
os cantos, a cor dos cantos, a encadernación, etc. Entón, sí que parece evidente que non hai un mesmo coidado editando autoras e autores galegos que editando outras voces. Temos pequenas floracións de cousas fermosas, pero necesitábamos unha primavera, non unha pequena floración. Deixo para vostedes algúns libros que son importantes para atender a isto do que vimos falando, tanto a selección como o deseño. Teñen tamén na selección que fixo a asesoría ese libro sobre a Galicia deseñada, que é outra maravilla, pero tamén lles deixo o libro de Pepe Barro, que é un dos outros grandes nosos deseñadores e que nos pode facer pensar. Aparece tamén aí un libro clásico de Gemma Lluch, Como seleccionar libros para niños e jóvenes. Ten cousas que seguen funcionando agora e outras non, pero sigue sendo unha obra referencial. E lles poño tamén ese libro coordinado por Rosa Tabernero sobre el objeto libro en el universo infantil, que é un estudo de diferentes persoas variado, con propostas atractivas e moi ben fundamentado. Non me repito co libro de Piu, que me copiaron vilmente os asesores e asesoras do plan de lectura. E para finalizar, lle recomendo este libro de Emilio Lledó, Necesidad de la literatura. É unha edición en nórdica moi fermosa. Tamén Lledó, que é un filósofo, non nos pon as cousas claras coa lingua. Lelo supón un reto, pero por iso vale a pena. E como falamos de materialidades e das cousas que non o son, vou facer algo que xa non se fai case nas charlas, nas conferencias, que é lerlles un anaco en alto, un anaco máis longo que o que aparece na pantalla, pero eu tamén, como Lucía Aldao, en vez de unha poeta oral, son unha conferenciante que dá moi feo, unha señora que dá unha charla oral. E por iso lemos un fragmento. La literatura no es solo principio y origen de libertad intelectual, sino que ella misma es un universo de idealidad libre, un territorio de la infinita posibilidad. Los libros son puertas que nadie podría cerrarnos jamás, a pesar de todas las censuras. Solo una censura sería realmente peligrosa, aquella que inconscientemente nos impusiéramos a nosotros mismos porque hubiéramos perdido en la sociedad de los andamiajes y los grumos mentales la pasión por entender, la felicidad hacia el saber. Toda verdadera liberación, todo gozo de vivir y de sentir empieza en nuestra mente. Y esa mente, parte ideal de nuestro cuerpo en la prodigiosa red de sus neuronas, requiere también alimentación y sustento. Las palabras son la sustancia de la que la inteligencia se nutre. Y esas palabras vienen engarzadas en la original sintaxis de la literatura. Un mundo hecho lenguaje, argumentado y construido desde un infinito espacio donde todo el decir, todo el sentir es posible. Pero un mundo, además, que en su soledad, en su maravillosa inocencia y libertad, ya nadie manipula, nadie tergiversa, nadie puede ya falsear y alterar. Por eso leemos, por eso seleccionamos, pola paixón por entender e porque os libros son portas que ningunha censura nos poderá pechar xa máis. Grazas e desculpen os inconvenientes técnicos. Cao. Perfecto. Bueno. E desme sacar os colores. Penso que o aplauso xa di
a impresión que nos deixou a todos, a reflexión que fixo Monse, entre incidente e incidente, sí que me quedo cunha frase que en algún momento da presentación mencionou que non hai colección perfecta, pero sí colección coidada. E creo que iso é importante, porque ás veces sí que nos estamos exixindo moitas tarefas dentro da biblioteca, pero que queremos coidar a colección, non? Aínda que non teñamos esa colección perfecta. E creo que nos deixa todas moi tranquilas. Case non temos tempo para preguntas, non sei se alguén quere facer algunha pregunta, algunha reflexión. Temos 3 minutos e despois un pequeno descanso. Estancado, pero que Sí. normal. Eu tamén. Porque isto foi as 7 probas de Ulises. Algún día contaremos o que pasamos. Bueno, moitas grazas. Lembrade que a -4 temos sesións paralelas que tedes que lexir. E agora descanso.